aldea, sentoume diante dunha máquina de coser. Quería que fose costureira e esa melodía monótona, afeitada, da roda da máquina ao xirar, encheu horas e horas a miña infancia. Sobre todo as horas de chuvia, cando nos recubríamos na casa e o chan se humedecía cos nosos pasos e coas fingueiras que caían nos paraguas. Eu, daquela, xa escribía palabras, curiosas palabras que máis que escribir debuxaban o serrín amarelo e oloroso que cubría os pisos mollados. Trazaba palabras de buxos, pero mamá aldea porfiaba en desplazarme a máquina, ás proximidades da máquina onde case sempre había unha muller cosendo. Lembro os fíos, a musiquiña, o recendo das teas. Lembro os fíos e esa é a razón pola que creo que un conto é unha especie de tecido que se construe con delicadas fibras ata encaixar, por fin, dunha forma misteriosa. E creo tamén que naquel distante, pero aínda presente, son da roda da máquina de coser, intuín por vez primeira a existencia da melodía universal. Sentín as notas dunha canción que todos, todas, formigas e estrelas, podemos recoñecer. Agora vénseme á cabeza un instante naquela casa labrega, a sala na penumbra dun solpor de inverno, a luz mortella dunha bombilla, unha morea de teas sobre unha mesa e un gran paraguas negro, seguramente da costureira, apoiado na parede. Esa escena resúmeme unha forma nostálxica da beleza e lembro que do Cremón, nos seus cantos de Mandoror, sentiu tamén como un impacto de beleza o encontro fortuito dunha máquina de coser e un paraguas nunha mesa de disección.